Bueno, normalmente arrancamos, cando nos toca elaboración, arrancamos entre as 5:30 e as 6 da mañá, o sea, toca madrugar, tanto o meu socio como a min somos os que nos ocupamos un pouco máis da queixería, elaboramos todo tipo de produtos, entonces ao largo da semana, en función do día, toca unha cousa, toca outra, e ás veces improvisar. Sí que vivín no seu momento no rural e os cambios nestes últimos 39 anos que xa teño. Sí que había certas cousas que se foron perdendo, compañeirismo entre veciños, nas cidades parece que deixamos un pouco de coñecer a que nos rodea, os muros que caían, que se levantaban entre todos os veciños, as traídas de agua para regar as fincas, son cousas que ao final é unha pena que se perdan. Xa o feito de que se fale do rural, dos pequenas producións, dos pequenos produtores, que moitas veces tanto nos costa darnos a conocer, calquer medio ou oportunidade de que se fale de nós, e de que se fale con nós, que se nos escoite ou que haya xente a que lle poida interesar escutarnos, as nosas problemáticas, as nosas ideas ou a nosa experiencia hasta chegar aquí, pois eu creo que xa é algo máis que a valorar.